Seguimos aquí en directo no termómetro. Bueno, vaya desfeita, Dicíamosles antes que os veciños da aldea estradense de San Miguel de Castro pois están sen palco. Aí ven os restos, Diego, que hai esta mesma semana e agora o que se preguntan é que van a facer coa festa. Efectivamente, Rocío, compañeiros, consternación nestes veciños de San Miguel de Castro na Estrada pola caída do seu palco das festas que caeu o luns pola tarde e acabou, pois, como estades vendo en imaxe, unha auténtica desfeita. Estamos aquí con Puri, que é membro da comisión de festas, non? Non, son Charo. Ai, perdón, Charo. Coméntanos, que foi o que pasou aquí co palco? Pois o sábado pola tarde, a mediodía, vimos que tiña unha abertura por atrás e cedeu o piso hacia dentro. O domingo abrira un pouquiño máis, pero o lunes houve aquí unha veciña que me dixo eu un ruido fuerte, mirou a xa non había palco. O sea, pero quedounos aplastado, cando era un sitio que, a ver, tiña unhas grietas, pero nada grave tampouco. É dicir, non se veía que estaban nun mal momento, ni nada, non? De feito, o palco utilizábase, estaban activo. Sí, o palco ainda utilizou a banda no mes de setiembre, por o San Miguel, pero, a ver, tiña as grietas esas típicas que pode ter algunha casa, pero nadie se imaginaba que acabara así, sin nada. De feito, dormían peregrinos aquí, algunha vez. Porque por aquí pasa o Camiño de Santiago, un dos camiños de Santiago, e segundo nos comentabas, non? Agora mesmo aquí paraban moitos peregrinos habitualmente. Sí, por aquí pasa o Camiño da Plata, entonces vían o palco, parábanse a comer, desayunaban aquí a veces, dormían, o sea, pode pasar un peregrino, pode pasar un veciño, os nenos que a veces xogan, ou o día da festa. Moitísimas grazas, Charo, agora sí que sí. E agora estamos efectivamente con Puri, que tamén está na Comisión de Festas, non? Que tal? Na Comisión de Festas, na asociación, imos organizando todo, e a verdade é que é unha pena que o palco que se derrumbe, porque agora queremos intentar facer un novo, porque é algo onde eu de pequeniña xoguei moito aí, este palco ten 54 anos, utilizábase moito, ou como decía Charo, hasta os peregrinos paraban aí a comer, facíamos as festas aí porque somos unha parroquia pequena, con pouco presupuesto, e claro, traemos dúos, charangas, e entonces o palco sempre estuvo activo para as festas e para todo. Entón é unha pena quedar unha parroquia sin palco. Claro, a pregunta agora é que vai pasar? É dicir, que ides facer os veciños para intentar pois sustituir ou levantar un novo palco, non? O domingo ás 12 da mañán temos aquí unha reunión cos veciños e vamos intentar chegar a un consenso de poder intentar facer un novo. Entre o que poida colaborar os veciños, a canteira que nos axuda moito, e despois, os cartiños que temos aí aforrados a asociación, comisión, é o que podamos ir xuntando, porque a verdade é unha pena. Claro, que significan os palcos das festas no rural galego? Estamos falando dun punto de encontro e, claro, que vayan quedando pois cada vez menos é unha auténtica mágoa, máis se por un motivo como este. Home, para nós significanos moito porque é o que che digo. O día dunha festa, aí é onde actúan todos. Hasta ten habido obras de teatro aí, ten habido actuacións. É que para unha parroquia así pequena fainos falta, porque nós non temos presupuestos para traer a Panorama nin orquestas grandes que che veñen cos trailers. Entón actúan aí. Hasta pois un día que facemos o encendido do árbol, que aquí tamén facemos alumbrado do árbol, se chove meteste aí, é que é un sitio que utilizas moito. E claro, cando son as festas aquí en San Miguel de Castro? Porque haberá pois que poñerse en movimento canto antes para intentar atopar unha solución, para dar resposta a esta falta do palco das festas. Pois a seguinte festa en abril, pola angustia. Despois temos en agosto e en setiembre. Empezamos hai 3 anos tamén cada do bolo preñado alá arriba, no Coto, unha festa gastronómica que queremos levantala. E iso, que nos fai falta o palco para poder seguir cas festas. Pois moitísimas grazas, Puri, e moitísimas grazas a todos os veciños de aquí de San Miguel de Castro. Compañeiros, quedamos pois con esa conta atrás, con esa contrarreloxo, porque en abril son as seguintes festas aquí e a ver se os veciños teñen posibilidade pois de ter un novo palco das festas. Grazas, Diego, pois váyase conta atrás, claro, porque eu pensaba que as festas saíran en setembro, pero que xa, claro, que ven abril, contaban ya aí, están sen palco, a ver que fan. Bernardo, os palcos xa escoitábamos os veciños, agora comentaremos, forman parte xa do noso patrimonio popular, e hai un proxecto que cataloga os palcos de Galicia, non? Unha mágoa o que vemos na estrada, Rocío, porque cantas historias agonchan os palcos, e moitas prohibidas. En torno a eles formáronse moitas parellas e xurdiron moitas vocacións musicais. Os palcos inclúense no que serían pois construcións festivas, e hai un proxecto do CSIC, efectivamente, que cataloga 200 palcos construídos en Galicia pois entre a década dos 70 e os anos 2000, que foi a época pois na que máis se construíron palcos destes. Hai 48, por exemplo, na comarca de Compostela soamente, e 19 en Lalín, por exemplo. Este estudo distingue entre estrutura fósil, os que xa están en desuso,
os lembrados, os que xa desapareceron, os vivos, os que se siguen utilizando actualmente, ou os reapropiados, os que teñen pois outros usos, novos usos, distintos. Polo xeral, presentan unha base rectangular, cun teito sostido por columnas, pero tamén os hai redondos, sen ir máis lonxe, o da Alameda de Santiago. E a máis de acoller as actuacións musicais de agrupacións, bandas ou orquestras, pois tamén servían como escenario para actividades culturais ou mesmo actos religiosos. Cantos recordos lles están a vir á cabeza agora mesmo, desas festas patronais, coa banda de música na sesión Vermú estreando pois as mellores galas, pero coa chegada dos escenarios móviles, é dicir que aí empezaron a quedar obsoletos os palcos, verdade? Un apuntamento chulo. Hai un apartado na plataforma deste traballo que se chama participa.palcos.gal, pois onde a cidadanía pode contribuir coas súas propias experiencias, anécdotas, vivencias. Ese apuntamento ver. Claro, é que María, é o que di Bernardo, dicir, hai algúns palcos que desapareceron porque a Panorama, París de Noia, estas grandes non cabían, pero que nos estaban contando aí, é que nós non temos presuposto para traer a todas as orquestas, precisamos o noso palco. Claro, é que as parroquias pequenas que fan a súa asociación de veciños, que traen, que celebran agora, pois celebran a San Luca, celebran a festa pequena do mes de abril, porque temos varias. Exactamente, temos a de abril, temos a de maio, temos a de setiembre. Estas festas son pequenas, ao mellor traemos un grupiño pequeno, e quedan aí recollidos, ao mellor facemos agora o carnaval, pois temos o noso palco. É moi importante manter ese sitio onde ir, a asociación de veciños, que nos xuntamos todos. Encantamos que dicían que estivo aquí sempre. Estuvo aquí sempre, é a nosa referencia, é que agora síntese desorientados con eso de... a suerte que tuveron que non lle caerá a nadie encima. Eso porque pudo ser tremendo, tremendo. A ver, Manel, chegan ca obra para abril, se poñen o lío domingo, dixeron que tiñan reunión, que ian a ver que facían, un canteiro da zona, estaban contando... A reunión é para domingo ainda, dis que non, bueno, pois a ver se dades sacado o escombro porque albañil non encontrades, Eu volvo a andar aí, se queredes o teléfono de Palcos Bouza, os antigos que se facían de tabla, que nos poñíamos debaixo e mirábamos polas tablas, as pernas de... Manel! Era que, os recuerdos que era o que facíamos, era o que dimos que facer, tirar petardo e ir mirar... Que logo temos por aquí a Tania Beiras, vaiche dar, Tania Beiras, Dios mío, por favor. Vaiche dar. Eran recuerdos de neno, Dios mío querido, ai que bonito xa. Menos mal que hoxe en día, pues, as orquestas, os dúos tamén moi pequenos levan un pequeno escenario e demais, non quedarán sen festa, seguramente serán sacados os escombros. Porque o que dicía Manel, polo menos retirar eses escombros de primeiras e despois, pero o triste desto, que este proxecto está moi ben, non de ter esa memoria de todos estes palcos, é que mentre os tiñamos hai que conservalos, porque hai algún que está en un estado ruinoso, e o que dicía María, que menos mal que non pasou nada, que non había un cativo ali debaixo. Sí, porque, bueno, aí estamos vendo, non, o proceso de como se empezaron a abrir as fendas e finalmente, bueno, pues que se derrumbou, claro. Teñen que estar, hai que ser sempre positivos. Sí, sempre. E teñen que estar contentos de que non pasara nada, de que caera eso. Por outro lado, cando tes un palco, os palcos non dun día para outro, salvo que fora un vendaval ou unha cousa así, non fuese deteriorando. Non desaparecen. Sí, non. Entonces, hai que, o que decía Ana, hai que coidalos, é dicir, hai que poñer tamén, si queres ter o palco, pois telo... Sí, pero caso que este palco, me fijei, no tellado, non era orolita, isto xa estuvo restaurado. Sí. E agora o que dicían, agora imos sacar os cartiños que temos aforrados, é que isto é un gasto, non? Agora hai que vender moitas rifas. Canto pode custar un palco así novo? A ver, non sei se co mesmo material... Home, con claro, que de madeira igual é moi endeble. Hoxe tal como están as obras, porque é un masusto, é iso que fago presupuestos, pero para que sean 20.000, 30.000 euros, como si nada. Porque ahora abren a boca, Dios mío, todos temos historias do palco, non? E de diante do orquesta. Antón está pondo cara de que non é hora para contala. Non. Eu teño unha anécdota co palco que é boísima, non ten nada que ver. Pero non a podes contar? Sí, que a podo contar. Si queredes, podo contarla. Sí, nun minuto... temos que irnos xa... Vale, pois temos que irnos ao arranque... Bueno, a previa do arranque da